14 mozos e 4 técnicos participan dende o pasado día 4 no campo de voluntariado medioambiental organizado por Amicos no marco da campaña de verán promovida pola Dirección Xeral de Mocidade da Xunta. Son proxectos inclusivos y verdes en las que en un rol de ciudadanía compartida hacemos actividades en el que 50% son personas con discapacidad intelectual y 50% ciudadanos, ¿no? Además, con el fomento de lo verde, del cuidado de lo nuestro, de los espacios de alto valor añadido, como son el Parque Nacional de Illas Atlánticas, el Parque Nacional de Corrubedo, y además de nuestras costas, ¿no? Confluyen, yo creo que tres cuestiones muy importantes y que tenemos que tener en cuenta a día de hoy, que es la conservación medioambiental, la inclusión y la convivencia. De esto va este campo y yo creo que, bueno, pues por las caras y la satisfacción de todos los presentes, pues más o menos se habrá conseguido. Esta mañá disfrutaron dunha xornada de lecer no Piñeiral da Corna, onde xa desenvolveron diversas actuacións tanto de retirada de vexetación como de limpeza de praias, non só nesta contorna, senón tamén noutros espazos naturais da zona. O que estamos a facer no día a día, o que estamos a facendo de maneira moi coordinada, non só no espacio do Parque Natural, sino tamén no Parque Nacional. A experiencia está a ser do máis enriquecedora para todos os participantes, que valoraron moi positivamente estes días de convivencia e de traballo en favor do medio ambiente. Adriana, veño da Asociación Amicos, é o meu primeiro ano que estou facendo voluntariado do campamento de Cabío. Gústame moito este campamento, facemos un montón de actividades. Penso que yo soy Silvia y vengo de Madrid, entonces pues he venido a hacer este voluntariado de la Junta, que pues básicamente consiste pues en primero concienciarnos un poco de todo el tema medioambiental y social y hacer actividades sobre todo con ellos, que yo creo que nos han enseñado mucho más que nosotros a ellos. Dende a Xunta de Galicia seguirán a apostar por este programa, que xa leva catro edicións. Este verán desenvolveránse 45 campos de voluntariado, convertendo a Galicia na comunidade autónoma con máis iniciativas deste tipo.